persoal da Oficina de Coordinación de Transplantes, compañeros e compañeiras do Instituto, a unha das artistas, Juan Barral de Carrey, que tamén está connosco, e creo que non se Miquel, Joel da prensa, de La Voz, moitas gracias. Vamos a comenzar a presentación e inauguración da exposición do arte que ten o tema de doación e trasplante de órganos. Está organizada polo equipo de dinamización da lingua galega do IES Clemente. Ben, todo isto comezou coa participación do centro no plan proxectas salvavidas do Sergas. Tivemos unhas tantas jornadas de sensibilización nas que o persoal do Sergas veio a falar sobre este tema, sobre o trasplante de órganos e a doación. Tamén houve sesións en clase. En un principio participaba oficialmente o alumnado de primeiro e segundo de ciclo medio, pero finalmente conseguimos facer extensivo ao resto do centro. Tamén temos unha campaña relacionada para que o alumnado do centro e o profesorado soliciten o carné de doador como símbolo de que no momento, se se dá o caso, que quereríamos que a nosa familia consentirse a doación dos órganos. Digamos que o tema da ciencia permite obrar milagres actualmente en este aspecto, pero é fundamental que en vida decir os familiares que queremos doar os órganos. Tamén participamos xa desde o punto de vista creativo unha serie de actividades relacionadas con multimedia. Aquí temos unha captura da cortometraxe O Paso Previo, realizada por alumnos de segundo de ciclo medio. E, ademais, os alumnos de primeiro de ciclo medio que temos aquí tamén están participando con presentacións feitas en Prezi, que de momento non están publicadas, pero estarán publicadas dentro de pouco. Bueno, isto levounos a participar tamén nun proxecto que se chama Exposicións Enredadas, coordinadas por Ángeles Saura, unha profesora da Universidade Autónoma de Madrid, que organiza 25 exposicións simultáneas en varias partes do mundo, onde participan máis de 100 docentes e artistas, e moitas veces tamén con seu alumnado. Coincide a inauguración coa Semana da Educación Artística de UNESCO, e queremos dicir que a nosa exposición fixémola coincidir con este tema, co tema da doación e trasplante de órganos, que recibimos un patrocinio da UNESCO e ademais da Oficina de Coordinación de Transplantes. Tedes publicadas na aula virtual, na exposición virtual do Instituto, tedes aquí as obras físicas, pois en dúas categorías, as obras dos docentes e dos alumnos. Vedes que docentes pois hai de Galiza, de A Rioxa, Madrid, Valencia, León, de Creta e de México, vale, en diferentes partes do mundo. E o alumnado participante é todo do CEI de Sestelo Ballón, en Vilanova, que hoxe mesmo tamén están facendo a súa propia inauguración da súa exposición, veis que estábamos preparando a estrutura para colocar as súas obras, e eles tamén fixeron o mismo, fixeron unha sensibilización previa en clase e despois pasaron a parte clásica. Cales son os objetivos que conseguimos con esta actividade? En primeiro lugar, comprobar que mediante a arte conseguimos chegar moi fondo, conseguimos tratar temas delicados, sensibles como este, non? Un tema, non é un tema calquera, o tema do trasplante de órganos, de mellorar a calidad de vida e tal, todo por medio de arte. Conseguimos facer unha actividade en galego que además percorre todo o mundo, porque, como vistes, hai docentes de diferentes partes do mundo que van a ter a súa obra traducida ao galego, o seu catálogo en galego, e van mostrar nos seus colexios a súa obra en galego. E xa no tocante ao que é a FP informática, que moitos non nos dirán o isto que ten que ver exactamente con o que estamos estudando, non con FP,
ten con informática. Pois ben, dentro de pouco ides estar xa no mercado laboral e vai haber moita xente que vos diga que tedes que ser innovadores a hora de crear produtos, creativos, incluso a hora de buscar o vosso posto de traballo. E digamos que a creatividade xa temos que adestrala moito antes na escola, e isto é un exemplo de actividades creativas. Como expliquei antes, pois os membros dos alumnos do noso centro se dedicaron máis a creación audiovisual e a parte plástica quedou para os do CEI. E aquí temos simplemente un resumen das obras, pero podedes verlas aquí colgadas. Con corazón, de Montserrat Cansotegui, La Rioxa, Es perfecto para outros, de Ana Hernández, de Madrid, Doar, de Luz Veloso, de Galiza, Complexidade, de María Surciadaki, de Creta, Mandala, de María Surciadaki, de Creta, Corazón degradado, de Aide Partida, de México, Pensando en Duarte, de Ángeles Aura, de Madrid, Pezas que encaixan, de Ángeles Cos, de Valencia, Un corto, de Carlos Cuencas, de León, Todo meu corazón un pedacinho de plástico, de Martín Lence, de Galiza, Partes do corpo, de Ciro Sánchez, de Galiza, Corazón sanguento tirado nunha poza, de Gilberto López, de México, Construindo ilusións, de Dora Román, de Madrid, Duarte, un acto de amor, de Cristina Moreno, de Madrid, Corazóns Duarte, Agasallo de vida, de Mar Barral, de Galiza, que temos presente. Incluso, o mellor quere dicir algo. Explicar. A explicación de cada obra está no carteliño e é algo que merece a pena, como é o caso. Vale, entonces invito vos a que botedes unha olhada e disfrutedes desta exposición. Para mencionar o alumnado do CEI de Sestelo Baión, que como son tantos alumnos e son tantas obras, o que quixen foi poñer unha única foto, vale, pero tedes os nombres dos autores tamén nas plaquiñas. Pois moitas gracias a todos e a todas.